Despois da semana convulsa vivida en Barraña nas últimas semanas, coa renuncia do ata de agora adestrador José Luís Lemos e a marcha de varios xogadores da plantilla, a tranquilidade parece que volve novamente ao club branco. A vitoria de onte por 3-0 ante o Racing Vilalbés, rival directo dos boirenses para meterse nos play-off de ascenso, parece que calmou os ánimos. Na grada tamén estivo presente o que será o novo adestrador do club, Francisco Javier Falagán, que observou os seus xogadores con todo detalle neste partido. Aínda así os tres tantos locais non chegarían ata a segunda metade. O primeiro deles en propia meta, no minuto 52. Un balón centrado dende a banda por Javi Otero provocou unha indecisión na zaga luguesa, que acabou metendo o balón dentro da súa propia portería. A alegría para os boirenses continuaría 2 minutos máis tarde co tanto de Cano, que de fermosa vaselina aumentaba a vantaxe para os locais. O terceiro tanto chegaría xa no minuto 75 co partido xa roto en favor do Boiro. Nesta ocasión foi Hugo, que acababa de entrar no terreo de xogo en sustitución do brasileiro Igor, o que faría o 3-0, un resultado que xa non se movería. Con estes 3 puntos o Boiro suma 36, ocupando a oitava praza da clasificación. A tan só 5 puntos dos Somozas, que con 41 é o equipo que pecha as posicións de play-off de ascenso. Na próxima xornada, no inicio da segunda volta, o Boiro recibirá novamente en Barraña o Bergantiños, que ocupa actualmente a segunda praza na clasificación con 44 puntos. Un rival que onte domingo superaba o Noia por 3-2. A pesar de realizar un bo encontro e mesmo empatar a falta de pouco tempo para a conclusión, os noieses viron como os locais se facían cos 3 puntos. Esta nova derrota sume o Noia no faroliño vermello da clasificación con tan só 11 puntos. Na próxima xornada recibirán en San Lázaro o Ourense.